A memoria é o fío que tece a nosa identidade. Dende fai máis de 3 décadas, a Faga coida dese fío, acompañando as persoas e as familias cando a memoria comeza a errar. Nacemos en 1994, froito da mobilización de familias que se sentían desorientadas ante o Alzheimer. Hoxe a Faga é referente autonómico no ámbito da demencia, gracias á innovación e á investigación. A nosa misión é clara: a defensa dos dereitos da persoa que convive coa demencia, así como a dos seus familiares, para mellorar sendas calidades de vida. Mediante a estimulación cognitiva, o apoio psicolóxico e o asesoramento social e xurídico, traballamos para que o diagnóstico non sexa final, senón o inicio dunha nova forma de acompañar. O noso obxectivo sempre foi o mesmo: ser unha rede de seguridade e un altofalante para as persoas con demencia e as súas familias. Dentro do noso ADN innovador, apostamos pola interxeneracionalidade, para combater o illamento e fortalecer a autoestima. Así naceu, hai xa 2 anos, o proxecto Aires de Onte, que desenvolvemos xunto ao Instituto da Ribeira do Louro de O Porriño. Os corredoiros do Instituto convértense unha vez ao mes nun escenario de encontro. As persoas usuarias con demencia leve sentan fronte aos micrófonos do estudio de radio, xunto co alumnado do instituto. Non é só radio, é un diálogo xeracional. O grupo de estudantes prepara cada entrevista con respecto e curiosidade, rescatando temas que nos unen a todos, como o papel da muller de onte e de hoxe ou o impacto da tecnoloxía nas nosas vidas. Rescátanse tradicións e enlázanse coa vida actual, buscando puntos de encontro e unha aprendizaxe mutua. O pasado duns ilumina o presente dos outros. Pero queremos ir máis aló, que as nosas voces cheguen máis lonxe. O noso soño é crear a nosa propia emisora da memoria. Aspiramos a ter un estudio propio, un altofalante onde as persoas usuarias, familias e profesionais compartan temas de saúde sociosanitaria, experiencias, inquedanzas, pero tamén buscamos que sirva como conexión coa comunidade, unha emisora para entrevistar aos colectivos sociais, a membros de institucións, rompendo así o estigma, o illamento e o idadismo. Axúdanos co teu voto a converter esta radio nunha realidade. Porque na Faga non só lembramos o pasado, senón que tamén construímos o futuro.